sei todo canto é do moinho, porque eu tuve moinho. O que pasa é que agora vosotros sabedes que é a molleja. A molleja é en forma de embudo onde se botaba o rabo. E non todos na molleja esa tiña unha tablita, máis ou menos, vamos ao caso con esta cuchara. Suponte tú que este sea a molleja, esta. E tiña así, bueno. Este chamábase a piadoira. Este chamábase a piadoira. Entón, tú, cando lle deitabas o grano aquí na molleja, entón, puñías tú a tabla así. E daquela pasaba por riba polo techo un cordel, e baixaba ali un palo que estaba así, nada máis que un cordel, e tiña así, nada máis que así un pouquinho apoiado. Pero como o cordel portaba daqui, aguantaba así. Bueno, entón estaba así, este era a molleja, deixaba o tal. Entón, tú a este chamaban a piadoira. E puñías unha tabla que había así pequeniña, e chamaban a botar a gra, apretaba a molleja, e quedabas así, dentro da molleja, e quedabas así, dereitiña así. Estaba así, mollendo, tal. Entón, daqui iba un cordel así por riba, e tal que se baixaba a piadoira. A piadoira había un rodicio redondo, tiña unhas palas, máis ou menos unhas palas que era así, que facía bóveda, non? Unhas palas, entón a auga baixaba, que se vamos sobre por ali, xa vos explico eu, entón que a forza da auga enchía aquela cale, era unha represa, chamámoslle a cale. Entón baixaba ali, entón aquelo, pois iba, e cando no rodicio ese tiña unhas palas, entón na piadoira, pois levantaba a piadoira, que era isto, cando levantabas así, aguantabas ese cagrá, estaba todo no aire. Pero cando acababa a gra de moer, faltaba o peso daqui e facía. Entón a tabla que aguantaba a auga, para lle dar no rodicio, que era o que lle daba a volta á pedra, era unha capa como aquí, un pé, e pola capa ao revés. Entón iba caendo a gra. Entón había un tentibonete. O tentibonete era un pau que, en vez de ser redondo ou cuadrado, tiña estrías. 6 ou 7 estrías. En vez de ser redondo, por ser redondo, tal. Pero como tiña estrías, facía... Non sabes? Entón iba chamando a gra según a forza que tiña a auga e o moinho para moer. Se tiña moita forza, caía máis gra. Caía nun caneto, o caneto era por baixo da molleja, que é isto, estaba o caneto así, e facía así, desta forma. Entón, iso estaba así, e iba caendo aquí, iba caendo, e iba correndo para ali, po hueco que tiña a capa e o moinho. E iba tal. Cando o mellor que caía pouco gra, coa forza da auga, canto se iba, como tiña forza da auga máis que a gra que lle caía, andaba, pero canto máis andaba, máis lle caía. Porque o tintibonete andaba máis, daba máis voltas, e o tintibonete facía e chamamos rapali. Entón estaba moendo que non facía falta estar máis ali. Deitábase pola mañá, levantabas a piadoira, colgaba lá ali, que era un punto de apoio, pouquiño, ou se viña o cordel que iba en baixo, onde trancaba a auga cando se acababa a gra. A caer isto que estaba así, a fazer así, pois entón aquelo baixaba en baixo, onde iba a auga, que iba en forma de pequeniño, ou se era unha cale grande, e había un pecho que era de madeira. E a madeira tiño, máis ou menos, que había este dedo, perdonando, na máis. Pero era feito ao revés, non se podía facer, era forma de, que che vou dicir, de embudo. Entón había que facelo ao revés. Non sabes, con a cuchiña que había, tal que seu. Entón, viña a auga, co chorro de auga, que tiña unha capa ali, que se vamos ao ali vamos explicar. Entón, ca forza da auga, co peso da auga, salía un chorro, con forza, porque tiña moito peso a auga, e como salía por un chorro pequeno, facía. Entón, batía naquelas tazas do rodicio, e facía andar. Pero entón, cando acababa a gra, en baixo tiña unha tabla. E cando caía así, isto que estaba así, facía así, entón baixaba unha tabla, e no chorro da auga que daba no rodicio, entón a auga despachaba para fora, non iba ao rodicio, e paraba.
cando ibas para outro día, o caneto que levaba máis ou menos 1 kilo de grao, máis ou menos, quedaballe así, cando caía o da molleja, que era do cubo que tiña, pois quedaballe eso. Entonces, pois, pero para outro día, para acabar de moer, ibas tú, levantabas outra vez aquela, tú, ca mano, e moía hasta acababa todo. E pois iba outro roldeiro, que eran de roldeiros, e volvía a deitar outro, e igual, deitaballe igual, poñía aquela tabla así, co peso quedaba así, e moía hasta que acababa. Cando acababa, bueno, outra vez. En 2 días moía 3 ferrados, máis ou menos 2 ferrados e medio de maíz, ou 3 e un ferrado de trigo. E pois xa iba outro roldeiro, non sabes? É todo así. Había unha roda que se baixaba un pouco, se baixaba máis, moía máis. E a leválo é levantalo máis sobre arriba, e pesalo era baixalo máis para baixo. Entonces, iba moendo, tal. Dicía, isto coño vai mal mudo, había que baixalo un pouquinho máis, para que asuntara unha capa, unha pedra con outra. Entón, moía máis, non sabes? Se moía moito, o pan era negro. Entonces, aquel salvao, había que leválo un pouco, levantalo, ou se daba xa aquela roda, a leválo para arriba, non? Entón, moía, entón, facía... Entón, a fariña botaba contra o pé, era o piso de cemento, e botaba contra o pé para baixo, e entón o salvado botaba fora, porque a fariña sempre pesaba máis, e caía contra o pé. Entón o salvado, como é máis lixeiro, iba así un pouquiño máis, non sabes? Entón aquilo, tú pillabas unha paleta que había de madeira, para encher a fariña, e pillabas e facías así. E mirabas, entón o salvao que estivera máis inteiro, ese era o que iba ben. Porque se o pesabas moito, se o baixabas moito, moía pedra contra pedra, rozaba máis, e moía todo. Entón, eso, pois, era para que salira máis blanco a fariña. Entendes? Certo día vindo do muiño, unha nena vin chorar. Pregunteille o que lle pasaba, ela triste empezoume a contar. Pregunteille o que lle pasaba, ela triste empezoume a contar. Alá enriba naquela redonda encontrei con un rapaz, e de toda a forza canta fixo rompeume o delantal. E de toda a forza canta fixo rompeume o delantal. Ai, agora vou pa casa, miña mai a me berrar, porque o levo todo roto e non o poido mendar. Porque o levo todo roto e non o poido mendar. Dille, nena, que foi nunha silva o tempo que va a pasar. Non lle digas que foi tras do prado enredando con aquel rapaz. Miña naiciña, rompín todo delantal, que mo rompe unha silva o tempo que va a pasar. Se o rompiches, miña nena, outro novo comprarás,
que o peor son os pinchos das silvas que nas cachas choveron de dar. Que o peor son os pinchos das silvas que nas cachas choveron de dar. Entre pinchos e silveiras moitas cousiñas se fan. Gardo creto non seas burriña, que algún día te podes casar. Gardo creto non seas burriña, que algún día te podes casar. Trai la lara, la lara, la lara, lara, la lara, lara. Vamos a deixar así. Marroquiña! Eran o mellor de 7 roldeiros. Tú ías dous días, tú outros 2 días, ou 2 días, de cada 15 días tocábaxe 2 días. Pois cocías pa 10 días ou pa 12, según che tuvera o pan. Bah. Entonces, daquela tal iba tú, que era rico, e este que era un pouquinho máis avaricioso, e eu que non era tanto, pois iba a cambiar os marcos. Entonces, ese señor que había daqui do Porto de Bares, daqui, que non vais a pensar tú. Entonces armou así. Oimeigo a vila de Bares, vila das calles da alfombra, saludarte vimos todos, ui ai ai, de 3 leguas a redonda. Aquí estaba a manteiga, ca fama dos galos goza. Aquí estaba a manteiga, ca
fama dos galos goza, e nai parroquia na volta, ui, ai, ai, que teña millores mozas. E nai parroquia na volta que teña millores mozas. A luz pas miñas farradas e manteiga me mandaches. A luz pas miñas farradas e manteiga me mandaches. Como unha mai pos seus fillos, ui, ai, ai, nunca nada me cobraches. Como unha mai pos seus fillos, nunca nada me cobrache. Aínda eu era un rapaz, polos teus currales viña. Aínda eu era un rapaz, polos teus currales viña. Tropezando carrapazas, ui, ai, ai, que van cantando pacía. Tropezando carrapazas que van cantando pacía. Nas esfollas e relúas sempre cheo alegría. Nas esfollas e relúas sempre cheo alegría. Aunque fora xente vella, ui, ai, ai, daquela tamén se rían. Aunque fora xente vella, daquela tamén se ría. Pero agora mete medo mirar pa xente tan seria. Pero agora mete medo mirar pa xente tan seria. Naide canta nin se ríe, ui, ai, ai, nin teñen ganas de festas. Naide canta nin se ríe, nin teñen ganas de festas. Uns van pa Condimiña sacarlla os muiños. Uns van pa Condimiña sacarlla os muiños. E outros van po Almeiro, ui, ai, ai, rentar polo dos veciños. E outros van po Almeiro rentar polo dos veciños. Isto está tan cambiado, según di novos e vellos. Isto está tan cambiado, según di novos e vellos, que o peor que hai na parroquia, ui, ai, ai, son os marcos dos tarreos. Que o peor que hai na parroquia son os marcos dos tarreos. Por eso cando estou solo, o cugado no lindeiro. Por eso cando estou solo, o cugado no lindeiro. E vexo a vila de lonxe, ui, ai, ai, hasta me dá volta o peito. E vexo a vila de lonxe, hasta me dá volta o peito. Recordando aqueles tempos e con estes comparados. Recordando aqueles tempos e con estes comparados. É como un pé dun muiño, ui, ai, ai, que está nun rego tirado. É como un pé dun muiño que está nun rego tirado. Canto grau el ten moído,
Canta fame ten matado, canto grau il ten moído. Canta fame ten matado, cantos pobres regalaban, ui ai ai, os ollos pa ele maio. Cantos pobres regalaban os ollos pa ele maio. Que che parece eso? Chegamos aí en riba a unha taberna e tal, coño, a ver, tal, e que... E todo o mundo estaba desanimado. Pero eu, mas meu hermano e un cuñado, que éramos así os máis divertidos, non? Os que éramos máis de... Pois chegamos ali e todo o mundo estaba, coño, cohibido, non sabes? A ver, dixo el, a ver, veña, trae pa aquí, Neura, trae pa aquí 2 litros de viño, e trae aí uns ferenques. Daquela, porque, xa ves, no ano 50 non vais a pensar que había moita fortuna, E entón, veña, empezamos a beber e tal, xa podía máis o viño que nosotros, como agora eu. Hai que darlle un pouquinho de gracia. Entón, dixo, bueno, cal vamos cantar, que se eu, entón, el traía copiado, pero no momento non se pode... Entón, daquela non había neveras, non había daquelo, pero el sabía algo, non sabes? Entón, daquela foi cando se fixeron, vou vos explicar, para que depois sepades vosotros como era, non? Entón, daquela, pois, estaban as calles daqui que se chamaban Marín de Guerra, estaba empedrada, que era como a do Quín, pero era pedra, daquela non había cemento, fixeron como puideron, que era aquí, que vos, agora cando saíamos, se queredes, vamos por ali para vos recordar aquilo. Entón, na vila daquela fixeron as calles que é agora, de cemento, que antes eran currales, as alfombras, non? Entonces, claro, el foi traendo unha cousa con outra, non sabes? Entonces, dixo el, vamos cantar esta. Recordando todo aquilo, non había neveras, non había nada de eso, que sei, bueno. Entonces armou. No Rinaldo, no Reis. Como en día nombrado no ano, nosoutros non podíamos faltar, xa dixemos no tempo pasado, se o Guinaldo viñamos cantar. Iso non me lo expliquei eu, pero bueno. Os cazolos é o pan da besta, e se recordando todo. Os cazolos é o pan da besta, o muiño doentes mazás, tempo que sempre eran festa, hoxe vimos recordar. Aquí estamos os que eternamente velamos pola nosa tradición, recordando no pueblo latente, contagiosa armonía e diversión. Noutros tempos que anda conservamos esta norma que seguimos, donde hai virtud cantamos, donde haxa vicio ferimos. Volan os pensamentos, volan pola lexana
que ainda se ve alumbrar. Soña, alma soña e chora, por eso ainda ahora non podemos acogar. Vai a tumbos o mundo moderno, detrás dun desarrollo artificial, e as almas van indo po inferno, arrolladas polo instinto natural, removidas as costumbres vellas, a nova generación deixan por fora as redellas, por dentro a desolación. Mire falda leve o débil sexo, por certo que é unha gran debilidade. Cada día a roupa perde peso, destapando que pretenden insinuar. Ahora as medias chegan á cintura, o que nos fai presagiar que pa outra cocedura nada faldan de levar. O entusiasmo chega da cabalo dunha nova social promoción. Todo aquel que no ha trasplantado rabea por donalo o corazón. Na mata dos porcos quen dixera que os menudos sin salar irán todos pa nevera pa podelos trasplantar. Volan, os pensamentos volan pola lexana aurora, que ainda se ve alumbrar. Soña, alma soña e chora, por eso ainda ahora non podemos acogar. Hai chivellas que conservadoras persisten en condena de titú, en protesta van cas modas novas, escabezalos o no teleclub. Outra moda por certo importada, o pueblo deulle gran actividade, clubs e centros con almas prestadas se fundan en nombre da sociedade. Outra moda que con gran escozo o mainzo ven a ser, que o moelo con tarozo nin o porco quer comer. Xa nos vamos con tal sentimento, é o que nos queda por dicir. As palabras dis que as levo o vento, podendo traicionarnos o sentir. Varias calles foron transformadas en bautizo de gran sensación, na Marina de Guerra empedradas e Don Tomás do Hormigón. Se o teléfono Portos operase, os da vila pa contrarrestar montarán unha gran base nas Pandella con radar. Volan, os pensamentos volan pola lexana aurora,
que ainda se ve alumbrar. Soña, alma soña e chora, por eso ainda ahora non podemos acolgar. Que se parece? Agora vou te cantar outra. Já fai uns anos que veo unha moda desas medias de cristal, en pernas cativas, ademais torcidas, lucinche bastante mal. Ahora as mulleres sempre levan medias, con Dios. Ahora as mulleres cando levan medias xa son todas de cristal, se teñen as pernas rascadas dos toxos, con elas vense tal cual. Esto hecha así, hasta será, nin sempre se pode decir la verdad. Esto hecha así, hasta será, nin sempre se pode decir la verdad. Eu teño entendido que as medias son caras, que valen un dineral. Hoxe a xente toda, por andar a moda, todas levan de cristal. Eu creo que hai ganas que veña unha moda natural, de que a roupa toda, debaixo e derriba, sea toda de cristal. Esto hecha así, hasta será, nin sempre se pode decir la verdad. Esto hecha así, hasta será, nin sempre se pode decir la verdad. Que vos parece? Teño tres pitas brancas e un galo negro, que han de poñer vos ovos andando o tempo, e hei de vendelos caros polo xaneiro, e hei de xuntar los cartos para un mantelo, e hei no de levar posto no casamento, e hei... Galo negro, que han de poñer vos ovos andando tempo, e hei de vendelos caros polo xaneiro, e hei de xuntar los cartos para un mantelo, e
heino de levar posto no casamento. As mozas esas que quedaban ainda, non sabes, xa eran trentonas quere dicir de 25 a 30 anos, non? Entón non tiñan mozos e tal, e coño, unhas tiñan mozos, quedaban cos mozos, e outras non tiñan, e entón, xa onde vamos? Vamos a roubar as mazás a Antón Marañón. Antón Marañón era o abuelo de Carasa. Era Antonio, pero non era Antón Marañón, era Antonio e tal. Entón, ele contaba que estuvo en Cuba, e contaba a Milagros que de Cuba, que diz que tiña un 107 fibillas, un 107 fibillas. E ele, cando era novo, que pesaba 14 arroas. 14 arroas, a ver, talle a conta vosotros. Bueno, entón, que ti todo eso. Entonces, aí había un señor que no Muiño do Vento, cando vemos ao barrio, veimos dicir, mira do Muiño do Vento. Había un home, daí do Barqueiro, que moía no Muiño de Manuel do Muiño, de Fernando, frente á Casa da Campela. Tú acordas ali o Muiño, non? Entón, aí había un home que era de Salto, que se chamaba José, era feo, non sabes? Entón, estaba moendo ali. Entón, todo vai en conjunto. Entón, depois dali, de roubar as mazás, foron para o Muiño do Vento, que estaba José, o de Salto ese, moendo. Entón, daquela había uns tratantes, eu vou explicar na máis así por riba, había uns tratantes que eran de Couzadoiro, daí de Couzadoiro, entre os Tigueira, daí de Couzadoiro. Entón, compraban cabras, castrós e años e tal, non sabes? Entón, a madre do Carasa, outro día foi mirar a maciñeira, non había mazás, que as mazás non eran nada, era erva, verdes, pero que pasa que eles iban. Entón, chegaron eses de Couzadoiro que viñan as ovellas, cabras e castrós, iban a todo eso. Entón, dixo, mirade, cando vos vaedes, falades ben alto no mesón, no Barqueiro, que me roubaron as mazás e tal, que sei eu. Bueno, vou explicando máis ou menos como yo quedei má atrás. Entón, armoulle ese señor José María Juncal Pérez, que está na Coruña agora. Armoulles eso. E viñan moitas ovellas aquí no monte, había ovellas, e viñan nos rabaños e tal, que sei eu. Entón, canto eso. Baixo do ceo feno barrado, montes pelados, pedras a Dios dar, campos resecos que os alitrios queiman, todo azoutado do vento e do mar. Camiños tortos plagados de ovellas, que esfamiadas rosmando elas van, con caracasas da vila agachadas, que triste, frías e sin paz están. En cada caso unha testa inclinada, de pensamentos de triste pesar, os lumes mortos, as portas pechadas, sellas baleiras, un candil sin gas, que é o que falamos. Que demonios pasou nesta vila, que antes sempre alegre estaba? Que demonios pasou nesta vila, que en fouciños a xente cambiou? Agora vamos cantar, agora a mitad do que pasou. Un caso triste pasou nas Cortiñas, nas maciñeiras de Antón Marañón, non con a xesta barreu na maneira, nin tal destrago fixo Nordestón. Era unha noite de lúa calada, cando as trintonas con cara de cas, sin ter antigua pa horta pechada, saltan o muro e rouban as mazás. Po outro día no chao da Pandella, de desperdicios había un montón, couces e ramos e mazas roídas, que daba pena e daba compasión. O dono enterado de tal atropello,
saleu fungando expoñendo razóns, baixamos cinto das 7 Sevillas, pa facer forzas en contra os ladróns. Se eu pesara as 14 arroas, que eu pesei cando eu era chaval, hoxe fumean as cachas de todas, do porte da vila todo en general. Que demonios pasou nesta vila, que antes sempre alegre estaba? Que demonios pasou nesta vila, que en Fouciños a xente cambiou? Ahora vamos cantar, ahora a mitad do que pasou. Despois de cheas con pacho no peito, gran a carreira tuveron que dar, hasta chegar ao muiño do vento, onde fixeron outra troceda. Desprevenido pobre muiñeiro, sentindo berros ollo po cristal, voces extrañas e din sai pa fora, home cativo feia la cazán, era feo. Abre esas portas e non van abaixo, rezon a salve ponta ben con Dios, que estamos todas precisando deles, vamos no obstante cortar os collós. Pepe de salto se marretantiva, pelos de punta como un jabalí, virou a cara como a dun difunto, cerrou os ollos e foise por si. Po outro día foi miña comadre, a dueña do muiño, rentar maicas e metela mau, cando che encontro o muiño parado, cheo de bosta e Pepe no chao. Non tardou moito en haber no pinal, entre mulleres gran conversacións, con dous señores que de Couzadoiro compran ovellas, cabras e castros. Todos queremos que cando se vayan falen ben alto alá no mesón, desbautizadas quedan as de bares e disca aberta que de migración. Perdón pedimos, a culpa nos cabe desas finezas que fan por aí, porque dos vellos xa quedamos poucos e os rapaces non dá máis de si. Cántate un algo máis. Estaban por ali, non tiñan mozo, non sabes, esos que tiñan mozo xa estaban con mozo, porque non había luz, ni un carallo. Porque a luz veu no 54. Non sabes, eu cumplín do servicio no 52, no 50. Bueno, íbamos ao paseo a Cartera, onde está ahora aí, onde estivemos no bar de riba. E andaban paseando por ali e tal, e dixía, coño, onde vamos? Es que non tiñan mozo. E dixeron, vamos a roubar as mazás ao Estreito. O Estreito é o velo de Carasa. Pero puñeron en Antón Marañón. Entón, se eles bardallaba que en Cuba que tiña un cinto de 7 Sevillas, que pesaba 14 arroas, que non sabes. Todo eso é metido. É o Chao da Pandella, é un sitio ali, como lle chaman, Major ou outra cousa. Entón, no muiño do vento, moía ese goza de Salto, que era o de Salto. E a notaria era a dueña, que tú non me acordas iso, claro, iso fai falta sabelo, porque a cousa todo está polo libro, Entonces, a notaria, pois, era a dueña do muiño, pero tiña eso, o sea, pagándolle un tanto. Entón, cando che encontra ali o muiño parado, cheo de bosta, Pepe no chao, que se asustou. É verdad que depois das mazás, foronlle tumbar que estaba moendo José, o muiñeiro, e foronlle tumbar a ventana, e a porta. E ele saleu pola ventana, coño, que vai aí? Era, non sabes, cando te entonas con cara de caso, non sabes? E todo iso é tal como foi. Todo iso foi certo. Que foron as entonas roubar as mazás, depois das mazás,
foron as comer á pandilla, pero como estaban duras, deixaron couces e rabos e deixaronas ali. Entón, para outro día foi o dono e veo aquele un atropello, entón as couces e rabos e mazarruídas, que daba pena e daba compresión. Entón, o dono enterado de tal atropello saleu fugando espeñendo razóns. Baixame o cinto das 7 fibillas que dicía que tiña en Cuba para facer forzas en contra os ladróns. Entón, como pesaba 14, se eu pesara as 14 arrobas, que eu pesei caldera, eu era chaval, hoxe fumei as cachetes todas do Porte da Vila todo en general. E logo, vodesme decir que non sabedes bailar unha mazurca. Agora vou cantar outra. Tuve unha rapazalo en certa ocasión, mentres anduven con ela nunca puxo pantalón. Se algún día, por ejemplo, tiña ganas de orinar, tiña os colgados no clavo, escosavos de sacar. Mira tú en que deu, que aínda hoxe porque era non sei eu. Eso si, sei no ben, se lle peta por puñelo que o ten. Un día faleille del e dixenlle se no pos, desde hoxe miña santiña rompemos las relacións. Non se deu por ofendida e dixome de verdad: tú goberna a túa vida, viva la comodidad. Mira tú, en que deu, que aínda hoxe porque era no seu. Eso si, sei no ben, si lle peta por puñelo que o ten. Van, as xotas da cerveza.
unha vez non, foron aquí os do Porto, que era ese que armou estas cancións, ese canteu, e resulta que foi, e iban a vila as mozas. Entón foron roubar a unha pobre, que era a verdad, tal. Entón comprou unha pela de manteiga. Entón tiñana metida nunha artesa. Comprou unha para lle botar ao mellor, en fin, daquela, non sabes, polas mañás, que eran vellos, fervían auga, botaban unha cucharadinha daquela manteiga e iba ben a cousa. Chocolate estaba no carai. Chocolate había, pero non había cartos para comprarlo. Entón foron ali àquela casa e roubaron a pele de manteiga. E agora para comela, como vamos facer? E xo, vamos por aí a ver se conseguimos un pan. E resulta que foron unha artesa que chamaban Cocarda. Cocarda era un veciño da vila, pero chamabanlle Cocarda. Chamabanlle Manuel, pero puñáronlle Cocarda. E resulta que foron, e daquela había bestas, cada veciño máis ou menos tiña unha besta ou dúas, según como era, aquí no Monte de Vares, para ganar un peso, para poder vivir. Entón, daquela, facían maíz e máis trigo. E o trigo, veña, abostelaban, quitaban o millor, pero o último farelo, o salvado, logo, pois era para fazer o pan para a besta, porque a besta daba unha mula ou un macho e daba daquela eran por reás, 16.000 rás, 17.000 rás, 18, 20.000 rás. Entón, dixen, como vamos fazer? Pois vamos por aí a ver se tal. E foron aquela artesa de Cocarda, levantaron a tal e había aquel pan de rollo. De rollo, chamabanse rollo de farelo, porque o demais onde iba. Entón, había aquele, dixen, cájamo, tal, que sei. Entón, foron comer a manteca. A manteiga esa. Entón, armoulle ese, que era un artista, Entón, armou. Entón, daquela, os mozos do Porto iban a ver as mozas. E había corrales, e había todo, porque se non na miña acordanza. Entón, traían o seu. Entón, iban deles buscar as mozas á vila, e outros, ao mellor, iban do Porto. Do Porto para a vila iban poucas. Pero, bueno, algunhas iban. Entón, armoulle el. Cando oímos quedámonos blancos de que faltaban 2 cazolos vos, non nos botedes la culpa a nosotros, eso tuveron que ser los ladros. Tamén nos dicen que nos acumulan, co pan da besta fomos requesar, e que del fixemos sopas de allo, partacho un rayo se non han de pagar. Bastacho os terco que levamos feito, bastan as mozas que no Porto van, bastan as penas que levas no peito, polas que quedan que po ano irán. Uns a pé, outros andando, os emigrantes chegan sen parar, que chega a cola da punta da barra hasta a mesma porta de Xoncal. Tantos da vila como os do Porto, pas nosas casas temos que escapar, se non queremos que nos atropellen esos piratas de... Trae a ese, Paco. Pilla aí, Paco.